Grandas, que grandis son. E eu atendendo meu amigo, e eu atendendo ao meu amigo. Estando na ermida ante o altar, cercáronme as ondas grandes do mar, e eu atendendo meu amigo, e eu atendendo ao meu amigo. Cercáronme as ondas, que grandes son. Nen é barqueiro, nen remador. E eu atendendo meu amigo, eu atendendo ao meu amigo. As ondas do alto mar, non é barqueiro, nin sei remar. E eu atendendo meu amigo, eu atendendo ao meu amigo. Benvidos á conmemoración do 5 de xuño, unha data de alta significación no noso municipio, xa que as corporacións electas en funcións no Concello de Pastrana renden diante a este acto solemne. Homenaxe ao alcalde Jesús Ignacio Puente Fontánez e aos tenentes de alcalde Ramón Fernández Rico e José Rodríguez Sangiao e aos veciños José María Pena López, Manuel Nogueira González e Cándido Tafalla Froiz, que deron a súa vida pola democracia e o noso concello un día como hoxe, un 5 de xuño de 1937. É por iso polo que neste salón de plenos, símbolo da vontade popular, do diálogo e da democracia, do Concello como institución e como administración máis achegada aos cidadáns, non podía deixar pasar por alto o 70 aniversario dun feito que custou a vida a alcalde e concelleiros pola única causa de ter exercido democraticamente as súas funcións. O Concello da Estrada, coñecedor da importancia que a memoria ten no acontecer da historia dos povos, é consciente de que foron moitos máis os fusilados e represaliados, que merecen honra e homenaxe, pero hoxe tratamos de honrar dun xeito sinxelo e emotivo, xunto coas súas familias, aos membros da corporación municipal e veciños que os acompañaron e que todos xuntos sufriron a morte un fatídico día como hoxe, hai exactamente 70 anos. Ademais dos fusilados ese día, os outros concelleiros sufriron moitos tipos de inxustizas como consecuencia de ostentar o seu cargo. Eles foron Manuel Coto Chan, Eusebio López Vilán, Manuel Campos Vázquez, presidente da Casa do Pobo, Francisco Rivas Besteiro, José Fondevila Torres, David Maceira, Francisco Villar Torres, José Gómez Rivas, fusilado o 15 de outubro de 1936, e Camilo Pereira Rial. Todos eles, de algún xeito, intentamos que estivesen presentes aquí, na nosa memoria, e representados polas súas familias. As súas familias son, en realidade, quen van ter voz neste acto. Así, en representación da familia de don José María Pena, ten a palabra don José Manuel Pena, o seu neto. Boas tardes, van a tener que disculparme, pero tengo que hablar en castellano porque no sé falar galego y antes de hacerlo mal prefiero no estropearlo. Simplemente quería agradecerles en nombre de toda mi familia, de mi padre ya muerto hace años y de mis hermanas y de todos los familiares su presencia aquí. También quería decir que mirar hacia atrás, parodiando una palabra, debemos de hacerlo mirando hacia atrás sin ira, ¿no? Recordar el pasado, no vivir en él, pero recordarlo para que no se vuelva a producir. Para que no se vuelva a producir aquellos tristes hechos que se llevaron la vida de las personas solamente por pensar de una manera diferente. Y esto debemos de recordar que también no hace mucho, hace apenas 30 años, pasamos de ser súbditos a ser ciudadanos. Y eso es muy importante. La democracia no es un regalo que nos venga dado, ni la Constitución, ni los partidos, ni nada lo fabrica. La tenemos que trabajar todos día a día, sin descanso, porque esto, si no nos hace más ricos, o más hermosos, o ni tan siquiera más felices, si lo trabajamos con convicción, al menos nos hace ser personas consecuentes, moralmente más decentes. Por eso nuestro único patrimonio es transmitir a las generaciones que nos prosiguen lo que es vivir en libertad, que significa una cosa muy importante, la libertad, el respeto a las ideas de los demás y sobre todo el respeto a la vida. Y esto es simplemente una palabra, vivir en tolerancia y en convivencia todos. Y como último, simplemente quería leerles la carta que conservo, escrita por mi abuelo el día que lo fusilaron. Dice, yo soy más bien pequeñín. Queridísima hija, hoy día 5 del 6 a las 6 de la mañana entrego mi alma a Cristo, que Él murió por nosotros y también yo muero en su nombre. A ti te estoy abrazando Tenéis que perdonarme, pero me estoy emocionando. ¿Eh? A ti te estoy abrazando. También quiero que en este momento comprendas que muero. Tranquilo. Le das también un abrazo a tu hermaniño y lo besas en muerte. Muero, viene a decir porque está muy destruida la carta, sin temor por defender a los hombres, a la España de los hombres honrados y de verdad, en contra de los farsantes e hipócritas, y lo demás no se lee porque está censurado por la censura de la cárcel. Me despido con todo mi corazón y con todo mi recuerdo. Dice, en la última parte, dice, me acompañan vuestros tíos Senén y Adolfo Constela y su hermano Sebastián Pena para recoger el cadáver. Solamente no quería tampoco dejar en el olvido a mi abuela Flora Emilia Constela, que murió 2 años después en Conxo, en la que llevaba enterrada mucho tiempo aquejada de esquizofrenia. A José María Pena, en representación das corporacións do Concello da Estrada, fai entrega dun recordo conmemorativo deste acto do José Manuel Reboredo Baños. Do teniente alcalde José Rodríguez Sangiao, temos hoxe unha boa mostra aquí presidindo este acto, este escudo da Estrada que normalmente está depositado no Museo do Pobo Estradense e que el forxou na súa forxa da Costa en Guimarei con todo o amor polo seu pobo. É unha mostra en ferro, forxado, como digo, que nos quedou do seu amor á Estrada. En representación da súa familia está hoxe aquí a súa neta Pilar García Rodríguez. Boas tardes a todos. A familia de José Rodríguez Sangiao quere mostrar o seu agradecemento aos grupos municipais da Estrada por este recoñecemento a un membro máis desta corporación que lle tocou sufrir unha condena inxusta polo simple feito de ser concelleiro da Estrada nun momento moi duro da nosa historia. José Rodríguez Sangiao era ferreiro e, como tal, forxou este escudo da Estrada que temos hoxe aquí, simbolizando o amor que estaba a facer esta xeración de estradenses, forxando unha Estrada nova, democrática e plural, con todos os seus defectos e con todos os erros daquela época. Nada xustifica, nin entón nin agora, o que lle aconteceu a estes nosos parentes e veciños, polo que agradecemos que este acto de lembranza da data do 5 de xuño e outros que se fagan sobre o resto das persoas que sufriron a mesma morte na Estrada sirvan para lembrar que nunca máis, nin aquí, nin en lugar algún do mundo, se poida aceptar que unha persoa deba ser condenada a morte por pensar diferente. Aquí hoxe están reunidos grupos de distintas ideas demostrando que é posible a convivencia e a paz entre persoas que temos diversas opinións. Creo que se meu avó, os seus compañeiros de corporación e veciños caídos naqueles días tiveran a oportunidade de contemplar este acto, estarían orgullosos dos estradenses e saberían que a súa morte non foi en vano. Fai entrega do escudo da Estrada dona Raquel López Doce, concelleira da corporación, por familiares de don José Rodríguez Sangiao. Ramón Fernández Rico, tamén tenente alcalde deste concello, tamén fusilado el 5 de xuño de 1937, ten unha especial traxectoria. tráxica, digamos, á súa familia. Dende Uruguai quixeron adherirse a este acto por medio dun email enviado no día de hoxe por Pura Fernández, a súa neta, e con ela queremos simbolizar tamén todos aqueles familiares que non poden estar hoxe aquí, e que de algún xeito lle foi imposible achegarse a este acto. Dende Uruguai, nunha extensa carta que extracto brevemente, que di así: Estimado Xoan Carlos Garrido, gracias por darme la oportunidad de poder mandar, aínda que sexan unhas palabras, por a celebración dos 70 anos do fusilamento dos tres primeiros estradenses, entre os que se atopa o meu avó, Ramón Fernández Rico. Non é co rencor nin co odio que me refiro a isto, senón coa dor de toda unha familia que, salvo polos seus catro fillos que aínda viven, Lino, que vive en Brasil, Constantino, que está na Estrada, Divina, que vive en Buenos Aires, e José Manuel, meus pais que están en Uruguai, e é dende aquí que co corazón desta familia que non chegou a coñecelo a el e a todo o que eran os seus ideais republicanos, os que coñecemos a través das súas cartas, máis de 100 deixadas á súa familia e aos seus amigos republicanos, un home que nestas cartas transmite todos os sentimentos cara á súa familia e cara ao pobo da Estrada, a súa loita política para cambiar o rumbo cara á liberdade, a igualdade e a fraternidade entre irmáns. Esta carta, como digo, chéganos en nome da familia de Ramón Fernández Rico de Uruguai. Vai recoller o escudo da Estrada no nome da familia o seu fillo, don Constantino Fernández. A quen entrega? Entregoulle, como digo, o escudo da Estrada o señor alcalde electo, don José Antonio Tordo López. Manuel Coto Chan. Manuel Coto Chan ten hoxe aquí en a súa representación do estradense, que se ben non foi fusilado o 5 de xuño do 37, si foi perseguido, escapado no monte e logo morto en circunstancias á volta da prisión, en circunstancias penosas. Na súa representación están hoxe aquí dona Dolores Coto, a súa filla, e Raquel Coto, a súa bisneta. Boa tarde. O meu bisavó Manuel Coto Chan naceu no ano 1898, no lugar de O Pazo, na parroquia de Couselo, no concello de Cuntis. Con 16 anos emigrou á Argentina, como moitos outros galegos. Alí aprendeu o seu oficio de carniceiro. En 1926 regresou á Estrada xunto coa súa muller e seu fillo, o meu avó, Xerardo Coto, por mor da delicada saúde da súa dona. Na Estrada nacerá a súa segunda filla, Lolita Coto, que se atopa aquí hoxe con nós. As inquietudes políticas do meu bisavó naceron en Arxentina, e unha vez de volta á nosa terra seguirá por este camiño, preocupándose por conseguir melloras sociais e nas condicións de traballo de todos os cidadáns. Participou na creación e foi presidente do Comité Estradense do Partido Republicano Radical Socialista e foi membro da Casa do Pobo da Estrada. No ano 34 é encarcelado por primeira vez. Un ano e 8 meses de condena durante a súa reclusión do penal do Dueso. Fóronlle expoliadas as súas propiedades e o seu negocio de carnicería. Os seus fillos, acollidos en casa de amigos. El enviuvará no ano 32. Unha vez cumplida a súa condena e de volta á Estrada, foi elixido en marzo do 36 concelleiro e teniente alcalde do Concello da Estrada e deputado provincial. Como resultado do golpe do Estado do 18 de xullo do 36, sete membros desta corporación, entre o alcalde e o concelleiros, foron fusilados e os outros, como o meu bisavó, víronse obrigados a fuxir e buscar refuxio no monte, sufrindo de maneira especialmente dura os seus fillos de corta idade, Gerardo de Lolita, as consecuencias de verse privados da compaña e da protección do seu pai. O tempo de fuxido durou 2 anos e 4 meses. Durante este período vagou principalmente polos montes cercanos á súa parroquia natal de Couselo. Escribiu un diario ao que me referirei máis tarde. Foi detido o 27 de novembro de 1938 en Castro Ramiro, na parroquia da Somoza, e posteriormente sufriu nas súas carnes, ao igual que centos de miles de españois, a brutalidade da represión do réxime franquista. O 9 de marzo do 39 foi sometido a un consello de guerra no que lle foi imposta a pena de morte, que despois sería conmutada pola de cadea perpetua. A cambio, meu avó Gerardo tivo que ir á guerra, ao fronte de Guadalajara, con 16 anos. A razón desta condena non foi outra que a defensa da orden democrática, legal e lexitimamente constituída por todos os cidadáns. En novembro de 1944 foi posto en liberdade, se ben o seu estado de saúde era tan delicado como consecuencia do infame trato recibido durante a súa estancia en prisión no campo de concentración de Brumete, que tan só de 14 anos despois faleceu, aos 47 anos. De seguida, a súa filla Lolita vai ler un par de fragmentos do diario que escribiu o meu bisavó durante o tempo de fuxido polos montes desta zona. Este diario, que el titulou Memorias dun proscrito, foi atopado recentemente gracias ás investigacións de Xoán Carlos Garrido. Ai, non cogí as gafas. Nada. A ver as gafas. Buenas tardes. Si salía a comprar, me mataban. Si no salía, me moría de hambre, pues no tenía más que dos caminos, o morir de hambre o volarme la tapa de los sesos. Y yo, la verdad, para con la vida no tenía. A los 34 años quedé viudo, con dos criaturas guapas, soles, los que quiero. Y más que las niñas de mis ojos, qué pena no puedo verlos. Y no tienen amparo de nadie, tan soliños, pobriños. Subí al monte alto y sin pensar en comer me puse a mirar para la estrada donde estaban mis seres queridos y me hice la idea de que estaba hablando con ellos. En otro momento escribo: mandé comprar un periódico para enterarme de la situación de guerra. Muchas victorias, pero todas en su papel, todas noticias contradictorias. Hay que estar muy acostumbrado a leer para sacar algo en limpio. Lo único que se leía bien eran los nombres de centenarios de camaradas que habían sido fusilados por delito de rebelión armada, delito que la mayoría no cometiera, puesto que cuando se declaró el estado de guerra no se le hizo frente a la tropa. Ya acabo enseguida, perdonadme por ponerme tan nerviosa. No puedo superar. Entre esas noticias leí los insensatos de varios, los asesinatos de varios queridos camaradas de la estrada. He aquí sus nombres. Para Baldón de los señoritos de la misma, Ramiro Chao de Somoza,. Apareció muerto cerca de Santiago. José Vidal, lo mismo, cerca de La Estrada. Manuel Crespo de Ouzande, también cerca de La Estrada. Todos ellos con señales evidentes de haber sido martirizados antes de matarlos, asesinados por el ejército Manuel Vázquez Ayas Gaitas. Gracias a todos. Fai entrega do escudo da Estrada a don Manuel Escoto e a Raquel Coto, don Manuel Otero Espiño. Outro membro da corporación, non fusilado, pero sí perseguido, que en toda a súa vida sufriu as consecuencias dunha persecución inxusta, foi Manuel Campos Vázquez, un membro destacado tamén da Casa do Pobo. Hoxe están presentes aquí tres dos seus fillos, José Campos Ramos, Manuel Campos Ramos e Celso Campos Ramos. Neles, o Concello da Estrada quere personificar o agradecemento a este concelleiro, como digo, perseguido case de por vida. Vai facer entrega dos escudos da Estrada a don José, a don Manuel e a Celso, o señor alcalde en funcións da Estrada, don Ramón Campos Durán. Un home que acompañou os concelleiros e que pagou tamén coa súa vida naqueles fatídicos días foi Cándido Tafalla Froiz. En representación da familia de Cándido Tafalla temos, en primeiro lugar, que se vai dirixir a todos nós, a súa neta Gema Tafalla Ramos. Hola, boas tardes a todos. En nome da familia de Cándido Tafalla Froiz, meu avó, quero expresar o agradecemento por este acto, no que se restitúe o nome e a honra daqueles homes que deron a súa vida por ser demócratas e loitadores pola liberdade do seu pobo, co firme desexo de que aquelas circunstancias tan penosas non se repitan nunca máis entre estradenses. Moitas gracias. Tamén en representación da familia de Cándido Tafalla, a muller e o fillo do seu neto Manuel Tafalla Ramos. Cándido Tafalla, meu bisavó, deu a vida como representante deste concello por as liberdades e por toda a xente que loitou porque todos tivésemos unha vida mellor. Por eso quero agradecer no nome de meus pais este emocionante acto na súa memoria e na dos seus compañeiros e deixar constancia tamén do noso desexo de que aqueles feitos tan penosos. Non se volva a repetir nunca. Moitas grazas. Fai entrega á familia Tafalla do escudo da Estrada don Miguel da Ramón de la Calle Amaro. Tamén dicir que o seu fillo Cándido Tafalla non puido estar aquí a última hora e que sí recollen o seu nome tamén o escudo da Estrada. E por último, se todas as mortes foron inxustas, o alcalde, don Jesús Ignacio Puente Fontanes, foi tamén axusticiado en este día, no día 5 de xuño. De Jesús Ignacio Puente Fontanes, unha traxectoria impecable na súa loita pola estrada e polos estradenses, temos hoxe aquí a súa filla, a Inocencia Jesusa Puente Silva. Boas tardes a todos. Quero me presentar, eu son Inocencia Jesusa Puente Silva, filla do que foi alcalde deste ayuntamiento, Jesús Ignacio Puente Fontanes. Meu pai fai hoxe 60 anos que me deixou. Tiña eu 8 anos. Non era casado. Acórdome del e sobre todo que sempre me mirou por min, coidoume e mentres viveu non me faltou de nada. O ano 36, estando de alcalde deste ayuntamiento, viñeron por el, prenderon e levaron para a cárcel da Estrada. Logo inmediatamente levaron á cárcel de Pontevedra. Dalí unha temporada á isla de San Simón. Botando alí un tempo, se deulle pena de morte. Entonces, tanto en capilla xa pa matalo a el e a máis que iban con el, por desgracia. Dixéronlle que tiñan alí un cura para confesarse. El contestoulle: eu non teño que confesar porque eu non fixen mal a nadie. A mí matan inocentemente, como a moitos máis, pero eu non fixen mal a nadie. Se facedes o favor, traédesme un notario. Eu quero facer testamento. E entonces, trouxeron o notario e fixo testamento. Según unha testemunha que estuvo con el, un señor de Coruña, que estuvo con el, aínda quedou alí cando mataron a el. O testamento fixéronlle poñer para as 5 da mañá, pero ás 12 da noite xa estaban todos pasados polo cuadro, xa os pasaran a todos. Quero recordar que tamén, desde que eu conocía xa un pouco, que era, tiña 3 ou 4 anos, meu pai sempre me levou a casa dunha irmán que lle chamaban Lucinda Puente Fontáns. Sempre me levaba á aquela casa. Entonces, cando fusilaron miña tía, Lucinda, o seu home, meu tío, José Barrao, dixéronlle a mi nai que eles iban a intervenir para axudarme a coidar, e para axudarme a sacar para diante, porque miña nai era pobre, non podía. Entonces, crieime mitad na casa desta tía e mitad na casa de miña nai. Esa tía tiña dous fillos, Manuel Barral e Dolores Barral Fuentes, que me criei con eles como se fora un irmán máis. Tiraron todos por min. Hoxe ten tres netas, que hoxe algunhas delas están aquí. Pa min é a mesma familia. Non notan que son xa vou indo fora da raza, pero elas míranme de maravilla. A mí míranme todos ben. Non le teño que darlle as gracias por mirar por mí. Meu pai fai hoxe 70 anos, por ser o alcalde da Estrada. Por eso agradézolle á Estrada, por fin, de acordo del e de dous compañeiros máis. Meu pai era sastre, deixou un oficio que eu collín en unhas boas mans a traballar, e traballei no janeiro moi honradamente, e hoxe, gracias a Dios, vivo unha galguera. Collín o oficio del, e iso foi o que me salvou a vida. E traballei moito. Pero non me fixo nada. Só sinto de non poder resolver a vida dele. Entonces, por iso lle pido e agradézolle a todos a Estrada que por fin se acordan del e de dous compañeiros e por todos os que morreron igual que morreron eles, sin necesidade de ter que morrer como morreron, e que tanta ojalá que nunca máis nós estamos morrendo pelos venideros que non pasen outro tanto como pasamos nós. A pesar de ter 8 anos, eu acordo moito de moitas cousas. Gracias a todos os que ordenaron isto, por facer a meu pai e a todos os que morreron, a todos os que fusilaron. Gracias a todos. Hai que agradecer a Pois ben, este agasallo, este recordo, fixeron entrega del conxuntamente o señor alcalde en función, don Ramón Capondrán, e o alcalde electo, don José Antonio Rotondo López. E ben, de seguido, en conmemoración deste acto, o Concello da Estrada, unánimemente tamén, resolveu colocar unha placa conmemorativa que deixara fe e constancia deste acto que acabamos de presenciar. Esa placa está colocada na planta baixa do edificio, xusto enfrente da entrada á Casa Consistorial, e convidamos a todos vostedes que nos acompañen tamén á descuberta desa placa e de seguido interpretarase o himno galego. Moitas grazas.